Agradecido a todos vos por permitirme estar hoxe aquí. Nada máis e seguid así como hasta sempre. Primeiro, eu quero dar as gracias ao Concello de Rodeiro por ter esta iniciativa. Iniciativas que apoian o noso sector primario. Tamén cun aplauso mandar unha aperta e todo o noso garimo ao alcalde de Rodeiro, que nesta terceira edición non nos pudo acompañar. Sabor, alimentos diferenciados con textura da terra, e labrego, que significa orixe, terra, xente, cultura, tradición e identidade. Por iso, Sabor Labrego é garantía dunha maneira de facer as cousas. Viva Camba!